señor Feijóo, vostede e poidan traballar na construcción naval civil. E a que o hosteleiro de Fene poida facer barcas. Chegou vostede ao goberno e acabou co susto. Co banco de terra, cos contratos homologados, renunciou á creación dun grande grupo leiteiro galego. E agora pretende eludir a súa responsabilidade. O público non pode facer manifestación. Retire os carteis e non vou meter esa sala. Era o Bloque Nacionalista Galego neste Parlamento e na rúa ao longo de esta lista. Moito. En primeiro lugar, desde a mesa, pois, claro, o noso agradecemento polo convite para podermos escoitar directamente as propostas que se realizaron neste debate e, ademais, é moi positivo que o candidato do BNG, o portavoz do BNG, pois, formulase esas iniciativas a respecto da nosa lingua despois das sentenzas que se deron a coñecer a semana pasada, non? Para a Cigansino, para Queremos Galego e para a mesa pola normalización lingüística, sentenzas contundentes a respecto de que o decretazo contra o galego é necesario derrogalo. É necesario retomar un camiño de diálogo coas comunidades educativas e tamén un camiño de promoción da nosa lingua. Bueno, o discurso pois, bueno, estuvo interesante, no, falando de que ten que defender ao pueblo, ao traballador, non ten que defender aos banqueros, nin aos empresarios, nada. Si a clase traballadora non funciona, o país non vai adiante, por moito banco que haya, moito tal. Si salvamos só os bancos e nós non temos cartos para ingresar aí, non vamos a ningún lado. E, bueno, polo demais, pois, bueno, no noso sector, pois, bueno, estamos un pouco abandonados, un pouco bastante abandonados polo goberno, por inda que din que xa estamos cobrando axudas, que están colaborando e tal. Nos levamos desde o día 1 de agosto sin faenar, e ainda o día de hoxe ainda non cobramos as axudas, ainda que eles din que xa estamos cobrando e todo isto. Iso é mentira. Din que están aprobadas as axudas, pero a día de hoxe ainda non cobramos nada. Resumido a contas, pues bueno, temos que dicir que realmente foi un discurso moi clarificador, un discurso tamén positivo, con alternativas, e desde o ámbito pois, educativo xa nos gustaría que as propostas e mesmente as denuncias que fixo pois, se convertiran nun cambio eso do futuro goberno, do futuro consellero ou consellera de educación, que agardemos que evidentemente non repito o actual, na medida que a última acción no cal sería totalmente unha provocación que continuara a ser nomeado na medida que o Tribunal Superior de Justicia, pois, como é sabido, acaba de sentenciar dunha maneira rotunda e clara de que estamos ante unha ilegalidade co decreto de plurilingüismo e que, polo tanto, imponse un novo decreto, imponse que, evidentemente, legislar con unha nova normativa que aposte pola normalización lingüística, e agardemos pois, que o señor futuro presidente do goberno galego, o señor Feixóo, pois, realmente non volva a nomear a un conselleiro que, se por algo é coñecido, é polo enemigo número un do noso idioma e polo enemigo número un tamén do ensino público. Pois bastante ben, porque polo menos hai alguén que nos representa, que nadie nos representa, estamos máis tirados que nada. E ben, todo ben, de momento, a ver, alguna foto parece que nos está facendo bloque.